O que a simple vista parecen pedras normais de calqueira leira da comarca, en realidade teñen moita historia detrás. Os fragmentos son pezas da antiga canalización do convento de San Francisco, uns restos con máis de 400 anos de antigüidade. Tras moitos anos abandonadas nunha parcela do centro de Cambados, o Concello decidiu recuperalas para conservalas. Trátase de recuperar cinco pezas do sistema hidráulico que se construiu no século, a finais do século XVI, cando se construiu o monasterio, o convento de San Francisco, e que unía o convento de San Francisco co estanque que hai dentro do Pazo da Capitana. Ese sistema hidráulico o que facía era servir de auga tanto o convento como a horta da que ahora a Biblioteca Luís Rei, que pertencía antigamente ao mosteiro, e que na desamortización de Mendizábal pois pasou a ser de titularidade privada. O obxectivo do Concello é recuperalas para poñer en valor o patrimonio histórico de Cambados. Eran unhas pezas importantes e que non teñen o mellor moito valor a hora de constructivo, pero si o sistema en global sí que teñen un valor constructivo, e nos queremos poñelas en valor para que a xente pois coñeza a historia de Cambados, forman parte da historia de Cambados e que teñan coñecemento de como se funcionou, como funcionaba ese sistema hidráulico que servía de dar de auga non só o convento, sino tamén toda a finca que había na antigua Casa dos Fragas, onde se servían para os monxes que habitaban ese convento, pois para producir, digamos, produtos da horta. As pezas trasladáronse ao xardín que está a carón da igrexa parroquial. A nosa intención é colocalas no xardín que hai o carón da igrexa parroquial, que era para, digamos, recrear como antigamente este canalón servía para servir de auga. Foi no ano 2011 cando o historiador Gumersindo Mosteiro advertiu ao Concello da importancia destes fragmentos. Agora, grazas á doazón do propietario da leira, o municipio poderá conservar e expoñer unha parte da súa historia.